Hoxe tivemos Consello da Xerencia de Urbanismo esta mañá. Por parte dos grupos da oposición fixemos facer constar o noso malestar cunha práctica bastante habitual neste Concello, pero cando estamos falando do Plan Xeral e da relación do que vai a ser o texto normativo máis importante do urbanismo desta cidade, pois cando menos é preocupante. Facíamos denuncia, é casi a 10ª vez que os grupos da oposición solicitamos información sobre o estado de tramitación do novo Plan Xeral e sobre a información da relación do novo plan. Se nos di que está todo en elaboración e onte amanecemos con este titular no Faro de Vigo: el futuro PSOE duplicará la superficie actual de zonas verdes públicas en Vigo, y con un listado detallado de cales son as zonas verdes a ampliar. Isto o que significa é que hai un texto que descoñecemos os grupos municipais, que ese texto se filtra ao medio de comunicación e que ese texto non pasa polo Consello da Xerencia de Urbanismo. E iso ten unha gravidade bastante grande cando estamos falando de que o Consello, por desgracia, só o Consello da Xerencia de Urbanismo e non unha comisión de planificación como habilitan a maior parte dos concellos civilizados, unha comisión donde se traballe de maneira colectiva a elaboración do Plan Xeral, e, en cambio, se vai dando pequenas píldoras filtradas a determinados medios de comunicación, que en todo caso debería ser unha fase posterior a que este texto sexa coñecido polos grupos municipais. E que agora, en este mes de decembro, cumple un ano o último documento, a última nova que tivemos os grupos municipais sobre a redacción do Plan Xeral. En decembro de 2018 se nos presentaba este documento: revisión do Plan Xeral de Ordenación Municipal de Vigo, metodoloxía xeral, primeiro diagnóstico socioeconómico. Este documento, que ven a ser a primeira fase da redacción do Plan Xeral, tiña unha duración prevista de 2 meses, se nos presenta en decembro de 2018, e a segunda fase, que sería a elaboración da solicitud de inicio do procedimento, a documentación inicial, o documento inicial estratégico do borrador do plan, tiña unha duración prevista de 7 meses. É dicir, se o documento primeiro se nos presenta en decembro, en xullo tiñamos que ter o segundo documento, a segunda fase, que efectivamente a que di cantas zonas verdes se delimitan, porque ademais, por a nova lei do solo, ten que aparecer unha determinación, uns planos en escala 1-2000, na que apareza o solo urbano consolidado, e tamén onde apareza, como tamén van os trámites de evaluación ambiental estratégica, que zonas verdes, que suelos de reservas forestais, que suelos rústicos aparecen catalogados, e iso non se nos entrega nin en xullo, nin en agosto, nin en setembro, nin en outubro, nin en novembro, e en decembro amanecemos con que existe ese documento, pero ese documento só ten acceso nin siquiera a todos os medios de comunicación de Vigo de xeito democrático, senón en concreto un, o cal se chama, cando menos, pois tratar con pouca delicadeza ao conxunto dos grupos da oposición, o conxunto dos vecinos e veciñas de Vigo que nos votaron e, por lo tanto, consideran que somos os seus representantes legítimos, e tamén os medios de comunicación. Por lo tanto, só podemos decir que o proceso de tramitación do Plan Xeral de Vigo nesta ocasión vai a ser un dos máis oscuros, un dos máis opacos e posiblemente un dos máis enemigos declarados da participación cidadana. Que se pretende? Aprobar un Plan Xeral despois de ter unha anulación judicial sen ningún tipo de información pública? Cando se lle vai a informar aos medios de comunicación en global, aos grupos da oposición, aos veciños e veciñas? Cando se vai a desenvolver o que consideramos que é unha metodoloxía de traballo normal nun Plan Xeral? Temos que enterarnos pola prensa pois que vai haber máis zonas verdes. Que zonas verdes van a ser? Van a ser como anterior Plan Xeral, que para cuadrar as zonas verdes se utilizaban as casillas onde van os árboles na vía pública? Vai a ser unha zona verde, se fala de 952.000 metros máis de zonas verdes, pero van a ser todas as zonas verdes e o ámbito de liñeirinhos vai desaparecer? Vai a ser unha ponderación parecida ao Plan Xeral de 2008? Vai haber alguna novedade con respecto ao reparto de cargas urbanísticas e as zonas verdes que justificaban determinadas edificabilidades? Como nos vamos a enterar? Cal vai ser o mecanismo?
tenemos que pedilo por vía judicial, tenemos que pedilo a valedora do povo. Non é serio, non é ni mínimamente serio, e creo que o que pon en solfa é o modelo de cidade que estamos a construir, que creo, cando menos, que de democracia cero e de participación cidadá cero. E iso, en palabras históricas se chaman satrapías, que creo que afortunadamente o tempo histórico que decorre vai noutra vía. Vamos a seguir pedindo este borrador. Estamos falando xa dun ano despois de entregar o último documento coñecido do Plan Xeral, e quero lembrar que o Plan Xeral ten un tempo obrigatorio de trámite. Non é un Plan Xeral como o que empezou no 2004, que se puderon dilatar no tempo os trámites administrativos. Ahora, ao ter aprobado a ordenación provisional, temos 3 anos e medio. Esa vamos mal, e creo que non vamos a ser capaces, por esta metodoloxía, de cumprir cando menos os plazos legais que nos marca a Xunta de Galicia, toda vez que o Plan Xeral de Vigo está na ordenación provisional.